A partir de agora mesmo estamos grabando. Adiante. Moi ben, gracias, Nuria. Bo día a todos. Antes de nada, expresar, pois a nosa gratitude pola vosa inscripción e participación neste seminario web que vamos a dedicar á paisaxe cultural da Ribeira Sacra. Como sabedes, o Centro Superior de Hostelería, a través do seu plan de formación permanente na modalidade de teleformación, inclúe sesións específicas para os profesionais do turismo cultural e dentro dese marco é onde imos traballar convosco este webinar que consta, como ben podedes observar, de dúas sesións. A de hoxe, que adicamos a compartir a candidatura de Patrimonio Mundial, e o 30 de xuño, que teremos unha segunda sesión adicada á xestión sostible e ás diferentes propostas nesta paisaxe cultural. Hoxe participarán nesta sesión 4 persoas, as 4 persoas que dende o primeiro momento traballaron conxuntamente para poder elaborar o expediente tanto de declaración de ben de interese cultural como de candidatura a Patrimonio Mundial. Polo tanto, son as 4 persoas máis indicadas precisamente para compartir convosco nesta actividade. Contamos coa participación de Ana Goi, catedrática de Historia da USC, Manuel Chaín, subdirector de Conservación e Restauración da Dirección Xeral, Juan Antonio Naveira, xefe de Servizo de Inventario da Dirección Xeral, e Juan Mario Crecente, director de Crecente Asociados e coordinador da candidatura de Patrimonio Mundial da Ribeira Sacra como paisaxe cultural. Ao longo desta sesión, cada un deles intervirá aproximadamente uns 15 minutos. Durante ese período das súas intervencións, no resto do tempo, poderedes formular preguntas a través do chat que tedes disponible e vos agradeceríamos que expresases a persoa a que queredes dirixir esa consulta para despois, unha vez rematen as diferentes presentacións e a miña intervención de posta a fin da actividade, podamos na quenda de preguntas articular de forma sistematizada e máis fácil a intervención de cada un deles para respostarlas. Como sabedes, a Ribeira Sacra é un territorio cunhas características únicas e excepcionais, dado os seus valores culturais e a espectacular topografía como consecuencia da confluencia dos cursos fluviais do Miño e do Sil. É precisamente a delimitación da paisaxe cultural o resultado dun proceso longo e laborioso que se inicia no ano 1996 coa inscripción na lista indicativa de Patrimonio Mundial da candidatura da Ribeira Sacra. Outro dos grandes fitos que temos no seu proceso foi precisamente a declaración como ben de interese cultural coa categoría da paisaxe cultural no ano 2018 por parte da Consellería de Cultura, o cual representou un paso previo e imprescindible para poder continuar traballando e poder sacar no futuro a categoría de Patrimonio Mundial. Iniciouse, polo tanto, co expediente de declaración de ben de interese cultural no ano 2016, rematou no ano 2018 e durante a través deste expediente se puxo xa de manifesto o valor universal excepcional que posúe a Ribeira Sacra. Compre salientar, polo tanto, que o decreto, como ben decía, desenvolveuse despois de un proceso de participación pública prolongado e continuo, no que tivemos un contacto directo con todos os sectores que inciden, que están presentes no territorio da Ribeira Sacra.
Así, a partir do ano 2017, 18 e 19, realizamos reunións constantes co sector relativo ás administracións locais. Tivemos reunión cos 22 concellos, coas dúas diputacións, coa Confederación Hidrográfica, coas dúas dióceses. Así mesmo, nos reunimos con agrupacións e asociacións culturais que traballan e viven directamente nese ámbito territorial. Tivemos tamén reunións cos sectores económicos, en especial co agrícola e co enerxético, posto que entendemos que ambos garanten, son os destinatarios da conservación e a protección que surge do propio expediente de delimitación e de declaración como ben de interese cultural. Asimismo, houbo ao longo destes anos, 17 e 18, xornadas informativas destinadas directamente e dirixidas a toda a poboación local, intentando acadar de todos eles, así como as reunións que tivemos coa denominación de orixe, intentando acadar todas as súas peticións e ter en conta a hora de elaborar o decreto e o propio expediente para compatibilizar perfectamente a protección e a conservación da paisaxe cultural xunto co a delimitación e, polo tanto, a participación da poboación, facer totalmente compatible esta conservación coa vida diaria e co, a actividade vitivinícola que se desenvolve na paisaxe da Ribeira Sacra. Finalmente, no ano 2019, centrados xa no expediente de candidatura, na reunión que se celebra en abril deste ano, o Consello de Patrimonio Histórico aproba a candidatura da Ribeira Sacra como a representante do Estado español para proponer a Patrimonio Mundial, e a partir dese momento, cando novamente se volven a ter constantes reunións a través sesións informativas, a través da celebración de diferentes workshops con personal local, no que se expresa, divulga aqueles valores que nos entendemos esenciais da Ribeira Sacra. Como consecuencia de todas estas reunións, de todas estas celebracións, de todas estas participacións, obtivemos un expediente, o expediente de candidatura, que nestes momentos, a partir de agora será o que os van a explicar e os van a relatar os diferentes participantes neste webinar. Simplemente, pola miña parte, destacar que houbo datas moi relevantes, o ano 1996 coa inscripción, o ano 2016 coa inclusión na Lei de Patrimonio Cultural da figura da paisaxe cultural, o ano 2018 no que se aproba o decreto da declaración de ben de interese cultural, o ano 2019 no que se aproba como candidatura do Reino de España a Patrimonio Mundial, e finalmente, este ano, o ano 20, no que se fai a remisión oficial deste expediente ao Centro de Patrimonio Mundial. Pola miña parte, irei dando paso a cada un dos ponentes, e se vos parece perfecto, comenzamos con Ana Goi, a que fará a súa exposición sobre os bens e os valores do patrimonio cultural nunha paisaxe cultural. Perdón, directora. Perdón, Ana. Nuria,
Temos que cambiar a configuración porque estás ti como organizadora e non estamos vendo as imaxes do PowerPoint, estamos vendo imaxes paradas, non se ven as animacións. Entón, se faz o favor, fai que podamos ser organizadores para que podamos compartir as imaxes todas, senón vámonos perder gran parte da presentación. Vale. Un segundo, Ana. Sí. Vale, pero... Vale. Vale. Póñote a ti entonces de 8 host, quérelo. Sí, fai o favor, porque senón non vamos poder ver as presentacións, Estamos perdendo parte do material que preparamos. Vale. Vale. Deixa de mirar agora. A ver, perdón un segundo. No, seguimos tendo o mismo problema. Un segundinho. Aí está. Vengo a pantalla agora. Vedes as pantallas? Sí, ahora se ve. Sí, Bueno, entonces, cando a directora estaba falando a súa presentación, non pudemos ver as imaxes dos procesos de participación, e agora sí poden ver. Entonces, agora sí a cousa vai a ir como está pensada. Entonces, Ana, xa cando queiras, é o teu turno. Gracias. Vale. Buenos días a todos. Yo voy a intentar explicar un poco cuáles son el valor universal, excepcional y los criterios sobre los que se apoya esta candidatura. Quizá lo primero por lo que tengamos que empezar es por explicar qué es necesario para ser patrimonio mundial. Probablemente la primera idea sería algo espectacular, algo especialmente significativo, algo importante, pero ninguno de esos valores vale ante UNESCO para una declaración. Es necesario que bien tenga un valor que sea excepcional a nivel mundial. Es decir, que dentro de la lista de más de 1.200 bienes que están en estos momentos declarados, Ribeira Sacra pueda definirse como un bien diferente a todos los que ya han sido incluidos en esa lista de patrimonio mundial. Por lo tanto, hay que buscar la excepcionalidad, buscar la originalidad y buscar que esa característica de los criterios de declaración. Ahí tienen recogido que sería el valor universal excepcional. Esa importancia cultural o natural tan extraordinaria, una importancia excepcional para las generaciones presentes. Bueno, pues nosotros consideramos en esa búsqueda, una búsqueda que ha sido larga, que ha sido tortuosa, como muchas de los caminos de Ribeira Sacra, con pendientes muy pronunciadas, del valor universal, excepcional, lo occidental. Un monasterio que además, hablaremos después de él, no va a surgir convencional, sino va a surgir a partir de una herejía que se vivió especialmente en la provincia, en lo que es Hispania, en lo que es la península ibérica y que tuvo su expansión también por el sur de Francia y que es una herejía encabezada por Prisciliano, que buscaba una iglesia donde no hubiera jerarquías eclesiásticas y que se basara fundamentalmente en la unión del hombre, de la humanidad, con la naturaleza.
ese movimiento del priscilianismo, que tuvo una fuerza extraordinaria en la península ibérica en torno al finales del siglo IV, va a dar lugar al surgimiento de una serie de comunidades eremíticas, siguiendo los modelos del monacato oriental, perdón, y nos vamos a como a partir de la llegada de San Martín de Dumio, se va a no exclusivamente, pero sí fundamentalmente, vayan institucionalizándose, se vayan convirtiendo en asentamientos duraderos y se vaya concentrando ahí en esos valles del Miño y el Sil un alta número de fundaciones monásticas que van a tener sus inicios en torno al siglo VIII, IX y que precisamente coincidiendo con un momento geopolítico complicado, la invasión árabe, la cultura clásica en todo el norte de África se refugie en estos territorios del norte de la península ibérica, escapando de esa presión islámica y de alguna manera se produzca una zona de acogida de esa cultura clásica que pervivirá durante bastantes siglos hasta el Renacimiento en el siglo XV. Como resultado de ese intercambio cultural entre la tradición clásica oriental, entre el eremitismo egipcio, sirio, de toda la zona del Próximo Oriente, con la Europa atlántica, se va a producir un trasvase cultural importantísimo, dando lugar a un paisaje sacralizado que se va a configurar a partir de las terrazas, a partir de la creación de un suelo antrópico que los monjes se van a encargar de ir explotando con las comunidades religiosas, con las comunidades locales que en ese momento se asientan en los territorios próximos a esos valles y convertirán que las tierras baldías sean tierras realmente fértiles. De tal manera que Ribeira Sacra se convierte en una obra monumental de ingeniería humana, de transformación de la naturaleza, generando un paisaje y generando una cultura que sigue estando viva, eminentemente viva, y transformándose con el trabajo de las manos de todas esas comunidades que sin apenas mecanización siguen trabajando con las mismas técnicas desde hace más de 1500 años. Para justificar este valor universal excepcional se han definido 11 criterios y de esos 11 criterios que establece UNESCO, en Ribeira Sacra vamos a definir tres que pueden ser perfectamente justificados. Concretamente hace referencia a los criterios 3, 4 y 5. Es decir, Ribeira Sacra aporta un testimonio único, o por lo menos muy excepcional, sobre una tradición cultural. Esa tradición cultural es el monaquismo, ese primer monasterio que se funda en San Pedro de Rocas en el año 573, y cómo esa primera fundación simbólica, a la que le siguieron otras muchas, va a permitir, a partir de esa herejía que hablábamos de Prisciliano, dar lugar a una de las mayores concentraciones monásticas que hay en Occidente. Como consecuencia de ese monaquismo tan importante, nos vamos a encontrar, y esto sería el criterio 4, con un ejemplo eminentemente representativo de un tipo de construcción o de un conjunto arquitectónico. Estamos hablando de la arquitectura monástica y el arte monástico que va a surgir en todos estos territorios, en todos estos valles, debido a esa enorme concentración de monasterios que aparecen perfectamente documentados. En el siglo XII se habla de 72 monasterios en una extensión de 168 kilómetros cuadrados,
y que desde luego nos permite representar periodos significativos de nuestra historia. Desde la Alta Edad Media hasta el siglo XXI tenemos todo un riquísimo catálogo de construcciones que muchas de ellas han perdido su función, han dejado de ser monasterios, se han convertido en iglesias parroquiales, se han convertido en colegios, se han convertido en distintas cuestiones, se han transformado en paradores, en hoteles, pero siguen estando presentes en el territorio y siguen enfatizando ese paisaje. Y finalmente tenemos un quinto criterio, es aquel que tiene que ver con esa formación del paisaje, destacando esas formas tradicionales de asentamiento humano y de una especial utilización de la tierra que nos deja la muestra de una cultura en donde hay una marcada interacción entre el hombre y el medio para conseguir hacer de esas laderas, de esas pendientes, tierras fértiles. Y donde además se constata una enorme capacidad de adaptación de las poblaciones a ese medio. Este bien de Ribeira Sacra va a ser un bien seriado, es decir, no es solo un ejemplo, sino que el bien va a estar formado por 4 componentes. Esos 4 componentes son, Mario, si pasas por favor a la siguiente, el primer componente, el más extenso, son las ribeiras. Las ribeiras del Sil, del Miño y de toda la serie de afluentes que confluyen en esta especie de nudo fluvial que articula Galicia. Es ese territorio en donde, o esa zona en donde se concentran las zonas agrícolas, las zonas de explotación, del viñedo, del castaño, del cerezo, pero de las huertas, pero además es toda una serie de núcleos urbanos, perdón, de núcleos rurales, de asentamientos religiosos que nos hablan y que definen perfectamente y que dan autenticidad a todo este paisaje. Además de lo que serían los valles del Miño, del Sil y de sus afluentes, el Mao, el Búbal, el Cabe. Además de eso, tenemos otros 3 atributos o componentes diferenciados. El primero de ellos sería San Pedro de Rocas. San Pedro de Rocas es esa construcción simbólica que para nosotros es fundamental porque nos permite hablar del paso del eremitismo al monaquismo, es decir, de los anacoretas que viven en comunidades en medio de la naturaleza y sin apenas construcciones o construcciones de madera no perdurables, a la institución de las primeras comunidades religiosas con unas propiedades que les permiten mantenerse y con una organización jerárquica de las comunidades. Eso se va a producir en el 573 en San Pedro de Rocas. Concretamente, después del segundo concilio de Braga, en donde se establece la importancia para la organización de un territorio en crisis tras la caída del Imperio Romano, la necesidad de que la Iglesia se convierta en ese elemento dinamizador del territorio. Va a ser en esta heredad de San Pedro de Rocas donde nos encontramos en la famosa inscripción fundacional la referencia a los 6 primeros monjes que habitaron y que formaron parte de esta primera comunidad. Eufrasio, Eusano, Quineo, Eato, Flavio y Rube, en la era 611, que coincide con el año 573. O sea que no solo tenemos la fundación del primer monasterio occidental, sino que conocemos incluso los nombres de los miembros que integraban esa primera comunidad de 6 monjes. San Pedro de Rocas es, por lo tanto, un hito fundamental dentro de la candidatura, como también lo es Santa María de Montederramo. ¿Por qué Santa María de Montederramo? Porque Santa María de Montederramo es, y ahí lo tenemos, es
otro monasterio con un comienzo o con una fundación similar a la de San Pedro de Rocas, también basada en el eremitismo, pero que nos ha dejado a través de la fundación, la donación que hace doña Teresa de Portugal, nos ha dejado el término Riboira Sacrata, es decir, ese primero robledal sagrado, ya un elemento sacralizado dentro del paisaje, interpretado a finales del siglo XVI por como una ribeira sagrada por la cantidad de monasterios, capillas y ermitas que hay en las márgenes del Miño y del Sil. En el escudo de Santa María de Montederramo tenemos ese carballo, ese magnífico carballo con sus raíces al aire, que sería el símbolo, uno de los símbolos de todo este. Y el cuarto componente sería Ferreira de Pantón, Santa María de Ferreira de Pantón. Otro monasterio fundamental dentro de lo que es el discurso de esta candidatura, porque es la única fundación de todas las que existieron en estos valles que sigue viva con una comunidad activa que todavía tiene proyectos y tiene maneras de integrarse en la sociedad actual con nuevas propuestas y con nuevas iniciativas. Por lo tanto, Ferreira de Pantón es todavía ese pulmón que sigue vivo y que es el símbolo de toda una colonización monástica, que además tuvo dentro de lo que es el monacato femenino una presencia especialmente fuerte en Ribeira Sacra, con toda una serie de monasterios que en época medieval realizaron una función extraordinaria en la organización del territorio y que después de la reforma de los Reyes Católicos este peso del monacato femenino se vio mermado, pero quedó perfectamente representado en este ejemplo que estamos viendo. Con ribeiras, y ahí tenemos ejemplos de su patrimonio, no solo es su arquitectura, sino que es su escultura, sus conjuntos pictóricos, su arte mobiliar, es decir, toda un riquísimo catálogo de bienes que integrarían esta candidatura. Con ribeiras, con San Pedro de Rocas como el primer monasterio, con Santa María de Montederramo, el que da la denominación o acuña la denominación de este territorio, y con Ferreira de Pantón, que es todavía ese ejemplo de monacato en el siglo XXI, creemos que tenemos demostrada el valor universal excepcional que se apoya sobre todo en los criterios de autenticidad de todos estos bienes y de integridad de todo este conjunto. Yo, si os parece, aquí lo dejo y seguís ahora vosotros comentando alguna cuestión más que consideréis importante. Muchas gracias. Muchas gracias, Ana. Seguimos con la presentación que llevará a cabo Manuel Chaín sobre a conservación do patrimonio cultural, conceptos. Chaín. Hola. Hola, sí, me escoitades. Bon día a todos. A min un pouco tócame falar do que é a conservación do patrimonio cultural. E a conservación é procurar mantelo, facilitar o seu uso, potenciar os seus valores e permitir que o goce dos mesmos resulte sempre unha experiencia satisfactoria. Na Ribeira Sacra, a conservación do patrimonio cultural non ven de agora. Non é un tema destes días, nin siquiera desde o 2016 ou 2018 en que empezamos a traballar na declaración da paisaxe cultural nun ben de interés cultural. A conservación do patrimonio cultural da Ribeira Sacra, desde a experiencia da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, ven casi desde o inicio das súas competencias nesta materia. A conservación é sempre unha actividade regrada, axusta a unhas determinadas normas, e debe estar sempre realizada por especialistas. Pero o abano destes especialistas é moi amplo. Lóxicamente están os conservadores e restauradores de bens culturais, os arquitectos, os historiadores, os enxeñeiros, os conservadores dos museos e dos arquivos,
é un abano moi amplio de científicos, de biólogos, de químicos que tamén traballan hoxe en día na concepto da restauración científica en avaliar cales son os danos dos monumentos e como hai que traballar sobre. Tamén son especialistas os artesáns, os oficios tradicionais, que, lóxicamente, é imprescindible que participen nesta conservación. E é unha conservación que, ainda sendo especialistas, non é só dun grupo determinado de xente. É unha responsabilidade de todos os que viven, de todos os que usan, de todos os que coidan os bens culturais. De todos os que, de alguna forma, teñen algo que ver con esos bens culturais, e moita xente que vive a cotío diariamente neles. É unha responsabilidade de todos. E esta conciencia de conservar algo que é común e que nos usamos diariamente debería un pouco formar parte de toda a actuación de calquera actividade, calquera destino que se proxete ou que se pretenda levar a cabo, sobre todo nunha paisaxe, nun ben de interés cultural tan complexo como pode ser unha paisaxe cultural en donde os elementos que intervienen non só son espacios ou elementos artísticos, senón que é o soporte desta cuestión. Eu pretendía facer unha visión o máis rápida posible sobre todo o proceso de restauración, entendendo que por que regrada baséase nun sistema determinado no que se basean as teorías, a forma de actuar, os procedimentos xurídicos, o reglamento sobre o que hai que actuar, o que hai que ter en conta na actuación, a materialidade sobre aqueles sobre que se estudia e a experiencia destas intervencións. O objetivo, decía eu, sempre é un público que pode ser a población local, os que conviven cos monumentos, deben ser os que conviven cos monumentos, aqueles que se usan a diario, aqueles que realmente ou primeiramente se sinten identificados con eles, e tamén os visitantes que se achegan a eles. Creo que era importante reseñar que o patrimonio cultural é un asunto de actualidade. É un asunto de actualidade porque está de moda. Fálase moito del, sale na prensa, todo o mundo vixía, hoxe parece que está pendente do seu patrimonio cultural, daquele que o identifica, e reclama atención a ele e exixe actuación sobre ele. Pero tamén é de actualidade, eu creo que é importante telo presente, porque o patrimonio cultural é un concepto actual. Non ten ningún sentido pensar en un patrimonio cultural que está inamovible ou que depende ou que está fixado, determinado, nunha época determinada da historia. O patrimonio cultural, si é algo que desenvolvese neste momento, no momento actual, que forma parte da nosa vida actual e que ten un claro destino de futuro. E non ten nada que ver, salvo que os elementos sobre os que se apoia, as testemunhas que notifican, son elementos do pasado. Pero non ten nada que ver con unha actividade detida, con algo inmobilizado, con algo sobre o que o tempo non pasa. Desde ese punto de vista, o destino principal de todas as actuacións é a transmisión de todas as actuacións que se fagan sobre o patrimonio cultural, desde a protección, a conservación e a transmisión a xeneracións vindeiras, a xeneracións futuras. Un compañeiro noso, un magnífico arquitecto conservador, Manuel Xoane Feijó, decía hai uns días en unha conferencia que eu escoitei que restaurar, que conservar é construir un futuro, construir un pasado prometedor. En esa dicotomía en que construímos pasado, pero pensando nun futuro que nos vai mellorar a nosa. Non existe un criterio único e uniforme para actuar. Sobre a conservación e a restauración hai moitísima teoría desenvolvida e sempre móvese entre dous extremos que os que coñecedes o tema da historia da conservación, pois podemos situar en un lado Viollet-le-Duc e en outro a John Ruskin. En un lado, a conservación pristina, aquela que pretende devolver aos monumentos unha teórica forma ideal que moitas veces non existiu, que pretende representar os monumentos como a xente, como os historiadores, como os estudiosos entendían que foron ou que deberían ter sido, e a outra, no outro extremo, a de non restaurar.
non hai que intervir. Os monumentos chegan a noso momento cando entendemos neles o valor que teñen, cando deles patrimonializamos o seu interés e pretendemos conservalos e transmitirlos a xeracións futuras en un momento determinado, nunha situación determinada, con un valor determinado que non deberíamos alterar. Desde este punto, esta teoría, este extremo da teoría, pretendería colocar prótesis a feos, cando sexan necesarios, que sexan visibles, que non interveñan na fábrica, con un único objetivo, con un único límite de nunca tocar o aspecto romántico, o aspecto que temos aquí. A teoría actual, desde logo, non está en ningún extremo. Está no medio e non rompe ningún carrachou con ningún deles, senón que é un proceso desenvolvido no tempo en que hoxe en día falamos de intervencións mínimas que se basan en unha serie de demandas como é a necesidade de notoriedade do que pagamos, a incorporación de elementos disponibles, as atraccións que se note cando se está intervindo, que defendería Camilo Goito, o reconhecimento da unidade da obra, identificación da materia que soporta a imaxe, que é sobre a que temos que actuar, ainda que non sexa que estamos restaurando, como explicarei un pouco máis adelante, a consideración do tempo como algo irreversible e a imposibilidade ou a obriga de non abolir, de non ocultar nunca a historia que defendía César Grande. Tamén é necesario hoxe en día, é un criterio imprescindible, a reversibilidade da protección. Poder volver atrás todo aquilo que fagamos sobre o monumento. É tamén unha condición imprescindible das intervencións de conservación hoxe a accesibilidade universal. Non só poder chegar aos monumentos, chegar físicamente, sino poder chegar aos monumentos incluso a pesar das distintas capacidades intelectuales que teñen as distintas persoas que se poidan interesar por eles, e incluso as distintas capacidades que deriven das formacións e da educación que esas persoas teñen. En este aspecto da conservación, da ter en conta a accesibilidade universal, os guías tedes moito que decir. Os guías sodes os intérpretes dese patrimonio. Sodes os que, a veces, directamente a través da linguaxe de signos, achegades ese patrimonio a xente que non escoita, que non ten a capacidade de escoitar. Pero tamén sodes a xente que ten que interpretar, que ten que traducir ese patrimonio a unha linguaxe que os públicos que vos acompañades a cara a él, pois estea en capacidade, en condicións de poder entendelo, de poder aprecialo, de poder obter unha experiencia satisfactoria. Tamén é imprescindible a sustentabilidade. As intervencións de conservación deben ser sustentables económicamente. Temos que poderlas pagar e temos que poder a nosa sociedade manterlas. Pero, sobre todo, teñen que ser sustentables de cara ao mantemento futuro. Non pode ser unha hipoteca manter monumentos a costa de inversións públicas inabordables ou insuficientes. Os monumentos teñen que poderse manter por ser mesmos dentro de unha actividade normal, se teñen que poder utilizar. Para justificar todo isto, existe, como vemos aí, a Lei de Patrimonio Cultural. Ten esa lei un capítulo específico sobre o régimen de conservación e incluso un artigo, o 44, onde están desenvolvidos. Pero tamén hai non só un tema legal, hai unha serie de cartas, un corpus inmenso de recomendacións de institucións como UNESCO, o ICOMOS, o Consello de Europa, ou como o Instituto de Patrimonio Cultural de España, o Consello de Patrimonio Histórico Español, a propia Dirección Xeral de Patrimonio, os técnicos que traballamos nela, que a través de guías, recomendacións, procuramos facer todas estas cuestións que teñen que ver cos criterios, a forma de intervenir, aquelo que é de obrigado cumplir. Pasaríamos entón a falar da materialidade, creo que había, se podes pasar a fotografía seguinte, ben, en eso estamos vendo o retablo da Capela Maior, do presbiterio do Mosteiro de Santa María de Monte de Ramo, un monumento intervido, un retablo que vemos hoxe como unidade dunha obra que en realidad está restaurado en la que unha gran parte do que estamos vendo hoxe son incorporacións seguindo esos criterios claramente discernibles, pero discretamente discernibles, que nos permiten manter esa unidade de intervención. Os bens culturais ofrecen un medio para construir unha personalidade. É a finalidade, o sentido que ten declarar, protexer bens culturais. En esos bens, os povos, os
comunidades, as sociedades que os protexen, se ven representados. É a forma que eles escollen para representarse ante os demais. E, ademais, é a forma que eles escollen de amosar o que eles mesmos pensan de si mesmos. Non é máis que unha fotografía que nos escollemos, poñemos ao mellor na capa dun libro, un escritor cando o presenta para identificarlo. O patrimonio cultural non é máis que eso, é a fotografía que nós queremos amosar ao mundo, neste caso, falando da Ribeira Sacra, como nós queremos que a humanidade non recoñeza a nós os galegos. Representa factores de educación e formativo que median entre distintas entidades. É a forma de trasladar o que nós somos, o que nós fixemos ao longo da historia da nosa cultura ao resto do mundo. A conservación do patrimonio non pretende outra cousa que permitir e facilitar este intercambio. Un intercambio, de novo, en donde volvo a chamar a atención que vos tedes, os guías, en esa formación non regrada de cando alguén se achega a un monumento e non simplemente pretende pasar uns minutos, legítimamente, moi facilmente de ocio, sino que pretende aprender algo, entender algo. E para iso é importante entender tamén cales son os criterios da intervención. Que é o que se pretende ao restaurar? Ao restaurar non se restaura, ainda que só intervimos sobre a materia física normalmente, non estamos restaurando esa materia física, non estamos restaurando os obxectos, estamos restaurando o que esos obxectos, o que os bens culturais son capaces de simbolizar, son capaces de transmitir, son capaces de comunicar. Porque esa capacidade de significar é o que significa patrimonio cultural. En este caso, por exemplo, nesta fotografía que estamos vendo no Esteio de Monte do Ramo, vemos unha bóveda nervada, apoiada nas columnas originais, nos armeres originales, pero esa bóveda que estamos vendo é de formidón armado. Esa capacidade de seguir entendendo esa bóveda e de entender ese monumento con unha unidade formal, independentemente do material que se está utilizando, é algo que ten que ver co estado de verdade. Que se pretende ao restaurar? Non se pretende outra cousa que recuperar ese estado de autenticidade, esa maior ou menor integridade que teñen os bens para poder seguir transmitindo o que eles significan. Este estado auténtico, que sempre se buscou desde o punto de vista da restauración, baséase en algún momento desta historia no estado original, no estado prístino, decía Viollet Levy, ou no pretendido estado do que pretendía facer o autor. Pero hai que entender, hoxe en día, o entendemos así, que ningún destes tres estados son certos. Xa non existen na realidade. O que existe na realidade é un monumento en un determinado estado de conservación sobre o que temos que intervir. Non é nunca posible, non é posible volver atrás ao tempo. O estado auténtico será o que ten en cada momento o monumento e no estado no que será quen de seguir explicando, de seguir conservando. Eso baséase na materia, nos sistemas constructivos, os oficios, as técnicas artesanais que se construíron, que están presentes nel e que se poden ver e se deben volver a utilizar, os materiais tradicionais, os trazos conceptivos, o ambiente, o carácter, a sensación, a luz, a idea que orixinou o monumento, que pretendía facer o promotor, o que pretendía facer o artista que fixo, o arquitecto que o desenvolveu, o que esperaba a sociedade contemporánea da súa construcción con ese monumento, cal era a súa función, como se utilizaba. Son todos eles aspectos diferentes, son todos eles elementos que caracterizan dunha forma singular cada un dos mundos. Reflicten, e es que un estado real, auténtico, de verdade, que se mostra con maior ou menor intensidade en cada momento, con máis ou menos claridade. Consecuentemente, se existe un estado real, un estado de autenticidade, ten que existir un estado falso, un estado de non autenticidade, un estado en que o que estamos vendo non é o que transmite, o que debe transmitir en un momento. E sobre esas condicións que modifican este estado falso, non real, é sobre o que intervén a conservar. Para poder conservar, hai que saber cales son os elementos de deterioro, que é o que está afectando ao mundo. E aí é onde a ciencia e a técnica nos ayuda a recoñecer, a facer estudios previos, a coñecer eso. E tamén intervén, hai que telo sempre presente, un concepto que, non sei, denominaríamos gusto, probablemente moda, que
Ao intervir, ten que ver coa inercia icónica, co que o espectador debe poder recoñecer o monumento tal e como está acostumado a facer. Un monumento, un mosteiro cisterciense ten que parecer un mosteiro cisterciense. Un castelo medieval ten que parecer un castelo medieval. O valor, o prexuízo histórico. Os obxectos deben adaptarse ao que o espectador presupón, ao feito cultural que representan. Non poden traducir unha nova linguaxe, non poden introducir unha nova forma de expresión que non é a que justificou a súa protección. O fetichismo material. Aquí entra moito o concepto dos materiais que utilicemos. Poden ser modernos, contemporáneos, poden ser tradicionais, auténticos, pero en calquer caso deben permitir a lectura de sempre ser ou entenderse como auténticos, porque tan pronto se entendan como falsos, por moi auténticos que sexan, deixan de cumprir a súa función. Deben tamén, nas intervencións, ter a garantía dos estados. Decía que a intervención de patrimonio cultural é unha intervención de que precisa a participación de moitos estados. E a participación destes estados e, sobre todo, a forma que tienen estes estados de comunicar é o que vai dar aos usuarios, aos espectadores, unha garantía do que están vendo é certo, é auténtico. E tamén non hai que olvidar, ¿sí? Os anhelos e o que espera. Sí. Vamos acortando. ¿Sí? ¿Me escuchas? Sí. ¿Sí? Vale. Gracias. Sí. Ben, para aproveitar todos estes procesos, a participación ciudadana, actuacións que necesitan actualización mellora, vamos a ver rápidamente estes exemplos en 3 monumentos da Ribeira Sacra. O primeiro sería o que vedes aí na foto, é Santa Cristina de Ribas de Sil, un monumento magnífico, que coñecedes todos, en donde dá impresión que temos un monumento excepcional porque, en lugar de seguir a pauta original, non sabemos se é así, por as investigacións arqueolóxicas ainda non están matados de todo, pode que non estén completos, sino que os frades intentaran ver, participar da naturaleza en que estaban a la vida. Aí temos unha intervención mínima. Unha intervención que ten agora casi 30 e tantos anos de feito, que non se volveu a tocar máis que en pequenos traballos de mantemento e de conservación, e que, sin embargo, sigue parecendo que estamos nun monumento en ruínas, consolidado, e no que apreciamos eso. Eso non quere decir que non se intervira moitísimo, pero buscando, elexindo os materiais, a forma de actuar, sin que eso pase a traducir en unha falsedade dun monumento, sino todo o contrario, demostrar a súa originalidade e a súa integridade e a súa autenticidade. O seguinte sería San Estevo de Ribas de Sil. É o gran monumento da Ribeira Sacra, é un dos grandes monumentos de Galicia, e quizá a intervención de conservación e restauración dun ben cultural máis famosa de todas. Prácticamente, esta conservación empezou ao mesmo tempo que empezou a Xunta de Galicia a ter competencias en patrimonio cultural. Nos anos 80, 84, 35, aí iniciou a Xunta, tiña claro que un monumento estaba en ruínas, que había utilizado unha empresa hidroeléctrica como oficinas da súa traballo nesa zona, completamente abandonado, plantado de patacas nun dos claustros, pois había que restaurarlo. E inicia un proxecto que tiña unha funcionalidade naquele momento significativo, o Arquivo Xeral da Administración, e que leva a poñer en pé o que estaba caído, a consolidar o que estaba en pé, necesitaba consolidación, e a unha intervención que naquele momento foi moi polémica, que é a completar unha fachada que non existira nunca na historia dese monumento, da que só unhas basas dunhas columnas que se iban construir marcaban cal era a súa posición. Os propios arquitectos que fixeron esa intervención, Alfredo Freixedo, Javier Suárez e Manuel Becoña, entendían e describían que se habían equivocado nesa intervención non por haber construído unha fachada nova, que era imprescindible construirla, senón porque esa fachada, pretendendo pasar desapercibida, facía todo o contrario. Pero non porque fora de vidrio ou fora de silicona estructural, que foi probablemente a primeira fachada de muro cortina de silicona estructural utilizada en Galicia, que foi supón tamén unha novedade, unha aportación cultural ao monumento, senón porque ao escoller un vidrio que era reflectante, que non era transparente, cambiaba o carácter do monumento duplicando o tamaño dese espacio, facendo exactamente o doble de grande do que era. Nos anos 99, 2000, 2001, a propia Xunta de Galicia
decide cambiar o uso dese destino e aproveita gran parte de todo o que se había feito na intervención anterior, cambia esa fachada, os mesmos arquitectos revisan o seu criterio, pois, o que permitía, porque era reversible, e o que permitía, porque tiña un bon análisis do monumento, e volven a construir esa fachada da que carece o patio, que é esa que se ve na fotografía, e reconstruir o patio, e hoxe vemos un monumento que entendemos todos como un monumento da orde vieita, perfectamente restaurado, porque, en algún caso, os usos e a forma de utilizar é perfectamente coherente que había e permite entender esa lectura, incluso permite manter en ruínas consolidadas espacios como o antigo forno e, por outro, xenera espacios novos como un magnífico comedor que permítenos valorar esa arquitectura. Unha gran intervención que ten que ver moito con un novo uso, un uso compatible e unha correcta interpretación do mundo. E, por último, teríamos ao Santa María de Nogueira e Miño, unha pequena iglesia parroquial que hoxe en día é famoso polo seu conxunto de pintura mural. Si en esta reflexión que eu quería facer, este monumento é onde máis alterou ese estado de realidade do monumento. Porque en realidad o monumento que chega a nós, chega completamente encalado, non se ven esas pinturas, nos coñecemos, nós porque fomos a Dirección Xeral de Patrimonio, a que inicia esta intervención no ano 2006 con un proxecto de Juan Manuel Doce Porto e Dulce Trigo, un pequeno accidente, unha caída desencalado dos estudios de José Manuel Iglesias, no catálogo de pintura mural que había promovido a Dirección Xeral de Patrimonio, permítenos iniciar esta intervención. A intervención inicia restaurando a pequena iglesia, utilizando as madeiras tradicionais, as formas de construcción de pareira tradicional, restaura os seus muros, e logo o traballo en 4 campañas de os restauradores das empresas CREA e Pauteluz consiguen sacar a luz literalmente, eliminando toda a cal que cubría esas pinturas e esas pinturas. En ese sacado a luz aparecen moitas cousas, aparecen trazados de monteira, dos arcos da fachada, compróbase que é fachada, e cállase unha situación real, auténtica que tiña ese monumento por outra situación que tamén é real e que tamén é auténtica, pero que en ningún caso é unha situación histórica anterior, porque nunca existiu a iglesia tal como a vemos hoxe en día. Existe na realidade, na actualidade, neste momento. A partir deste momento, porque recoñecemos un valor artístico de novidade e recoñecemos tamén un valor artístico relativo. Esas pinturas gústanos como obra de arte, esas pinturas gústanos polo que significan, polo que nos transmiten, polo que comunican. E, remato, este valor, esta forma de entender o valor, é o que no libro Culto Moral nos Monumentos Alois Rell intenta explicar. Un culto aos monumentos que, no fondo, non sodes vos máis os guías que os ministros, os oficiantes deste culto. E, polo tanto, non me queda máis que desexarvos moito ánimo e moito interés en exercer este sacerdocio, este ministerio que tedes aí presente en todas estas labores de restauración e conservación dos monumentos da Ribeira Sacra de toda Galicia, que sexades quen de poderlos transmitir aos nosos visitantes. Moito gracias. Gracias, Chaín. Buen día. Comenzamos entón agora coa exposición de Juan Antonio Nogueira, a sesión sectorial dunha paisaxe cultural. Juan, cando queiras. Bos días. Hola, bo día a todos. Sí. Non sei se me escoitades vos. Vale. Sí, perfectamente. Apago o micro. Vale. Vou falar da xestión sectorial, é dicir, do réxime de protección no ámbito do patrimonio cultural, que lle compete á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, e vou abreviar porque a miña parte, dende logo, a menos atractiva de todo o que se está contando, e prefiro deixar simplemente unhas ideas básicas, porque entendo que falar de leis, decretos e proteccións pois non é o máis atractivo, nin o que poida xenerar máis interese a un visitante, nin o máis necesario para interpretar, senón que son estas cousas que nos veñen de decir Ana
e Chaín as que de verdade sitúan o valor das cousas na súa xusta medida e as que axudan ao proceso de interpretación e de comunicación que se ten que facer entre o profesional e o visitante a calquera nivel, pero creo que hai conceptos no tema da protección e hai tamén a mostra dunha posición no concepto da protección que creo que é relevante transmitir. E baixo esta idea, ou se só tuvera que quedar dúas ideas claras, creo que deberían ser estas. Falouse de que, e estamos no contexto de explicar unha candidatura de patrimonio mundial. Pois ben, unha candidatura de patrimonio mundial non produce nin interpón unha maior protección que a que interpón o propio país que presenta a candidatura. E nese sentido, compre deixar claro que o nivel de protección e ese compromiso de protección e o establecer, neste caso, a declaración de ben de interese cultural, porque no contexto do noso marco legislativo é o maior nivel de protección que existe, é o compromiso do Estado parte, o Estado do Reino de España, e neste caso en España, atribuídas as competencias exclusivamente ou en ámbitos concorrentes coas comunidades autónomas, en que Galicia amosa o seu compromiso da máxima protección como un dos requerimentos que ten a candidatura de Patrimonio Mundial. A candidatura de Patrimonio Mundial é un recoñecemento que se basea no valor universal excepcional que ven de falar Ana, que se basea en acreditalo, que se basea na súa capacidade de transmitilo, e que se basea, e por eso, a parte da restauración e da conservación que nos acaba de falar Chaín, é esencial que haxa uns criterios de competencia, de credibilidade no ámbito da conservación, pero outro pilar esencial nese recoñecemento basicamente son outros tres, e un deles é a protección. Os outros dos serían a capacidade de xestión, que nos falará Mario, e a propia participación e comunicación que se faga deste ámbito no seu momento como integrante dese conxunto de bens da humanidade que están destacados, que están recollidos para a súa difusión e protección por todo o mundo, que esa é unha dos principais obxectivos deste recoñecemento. Entonces, cales foron as claves desta protección? A propia creación, e é unha creación xurídica do concepto da paisaxe cultural. A propia teoría da arte, a propia teoría da cultura non son teorías permanentes, obviamente, como ninguna teoría, pero no ámbito da protección ou da conservación é das menos, o sea, pues, pode ser como a física, é das máis recentes, porque determinados conceptos físicos, porque xa nos falaba Chaín, pois, de Ruskin, Viollet-le-Duc, estamos contextualizando esa xente, pois, a finais do século XIX. Pois ben, a creación do concepto de paisaxe cultural, pois, aínda é máis recente, porque aínda que estaba na idea do pintoresquismo das ruínas ou dos ambientes e tal, en realidade non é ata ben entrado o século XX, ata os anos 30, cando se empeza a entender e a conceptualizar o patrimonio cultural como algo máis extenso ou algo máis complexo que os monumentos, non? Está intuído, está avanzado nos documentos, digamos, dos especialistas da materia, na Carta de Atenas, pero sobre todo eu quería destacar a Carta de Venecia, no ano 64, co cual estamos falando de antes de ayer, do nacemento de moitos dos que estades aquí, ou prácticamente, no que se di unha noción clara do que é un monumento histórico. E a noción é que o monumento histórico comprende tanto a creación arquitectónica illada como a dos ambientes urbanos paisaxísticos que constituen a testemunha dunha civilización particular, dunha evolución significativa ou dun acontecemento histórico. E esta noción se aplica non só ás grandes obras, sino tamén ás obras modernas ou ás que o tempo, as que teñen adquirido un significado. Isto é, para min, o máis relevante, o concepto máis relevante. Este concepto que se empeza a sentar nos anos 60
pois non é hasta prácticamente que as concepcións do paisaxe, que estamos falando dos anos 2000, que cando se, por exemplo, se conceptualiza en términos, obviamente non teóricos, pero xa nos términos prácticos legais, no ano 2000 o Convenio Europeo do Paisaxe, que se ratifica entre en vigor en España en 2008, e que Galicia tamén é pioneira nese momento porque, asumindo as súas competencias, no propio 2008 tamén elabora a súa lei de paisaxe cultural. Bueno, pois máis aló dese concepto da paisaxe cultural en sí, hai que ter en conta que nese momento, en 2008, cando se crea a lei de paisaxe cultural, o artigo 1 di recoñecemento xurídico desta figura. Bueno, pois aí estamos falando da paisaxe en xeral. A paisaxe cultural é un matiz ou un valor ou un tipo de paisaxe específico que se recoñece coa legislación de 2016, a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. A definición que se dá a paisaxe cultural como unha paisaxe específica, pois está dentro das categorías que se crean con esa lei, non estaba na lei anterior nin na lei estatal, e basicamente esta é unha das ideas claves coas que deberíamos quedar, que a paisaxe cultural é un lugar, o lugar identificable por un conxunto de cualidades culturais, materiais e inmateriais singulares, obras combinadas da natureza ou do ser humano, que é o resultado do proceso e da interacción e interpretación por unha comunidade que fai do seu medio natural, do medio natural que sustenta e que o constitúe soporte material da súa identidade. É dicir, as claves son a obra combinada, a acción do propio ser humano e un proceso de interacción e interpretación. Cal é o réxime? O réxime non imos entrar a definir, pois non é un réxime de prohibicións, non é un réxime de criterios, é un réxime baseado en uns aspectos que quería destacar, que son a outra parte, aparte desta definición de paisaxe cultural, as outras que me gustaría destacar, que está no contexto dun desenvolvemento sostible, que está no contexto dunha relación armónica e respetuosa, e que está no contexto do dereito das comunidades locais a un desenvolvemento económico, cultural e social, sempre a través de ferramentas de coordinación, de participación, de sensibilización e formación, como poden ser estas. É dicir, hai un recoñecemento de valor sobranceiro, por eso a declaración de ben de interés cultural, hai un recoñecemento de que este valor sobranceiro está construído sobre múltiples factores, desde a lei do 30, o decreto do 31, que fixeron a declaración masiva de monumentos en toda España, e tamén en Galicia, por provincias, non houbera outra declaración deste tipo que incorporara e identificara bens de todo tipo, desde conxuntos históricos, desde patrimonio construído nos anos 60 hasta patrimonio, digamos, das orixes que nos comentaba Nagoi, desde elementos que estaban recoñecidos e que estaban sustentados na bibliografía, na historiografía, hasta novas interpretacións que completan un panorama complexo de múltiples valores, desde o etnolóxico hasta o patrimonio arquitectónico, arqueolóxico e os conxuntos históricos. Bueno, pois un pouco dar destacar esa imaxe complexa que é a construción dun territorio sobre múltiples valores. E un deses valores que son os máis difíciles de definir e os máis difíciles de definir ou de conceptualizar medidas de protección, falo desde o punto de vista da administración, porque todos podemos entender como é unha paisaxe de ladeira construída en terrazas, en socalcos para cultivar, pero a complexidade ven en como facer este equilibrio entre a conservación e a facilitar e desde logo garantir o dereito ao desenvolvemento das comunidades e ter un lugar para desenvolvelas no seu propio territorio. Todo este contexto leva a un proceso no que se fai unha delimitación que recoñece unha serie de monumentos coa máxima nivel de protección, que recoñece outros centos, en realidad neste territorio, un territorio amplio, miles de elementos que teñen un valor notable, que, por tanto, teñen a consideración de bens catalogados, uns contornos de protección que están ao redor, de maneira próxima, por así decirlo, destes elementos con maior valor cultural
en termos arquitectónicos, arqueolóxicos, clásicos, etc., pero tamén o recoñecemento, e logo probablemente nos fale Mario da cuestión das delimitacións e tal, pero en principio dunha serie, dunha paisaxe, é dicir, de recoller unha delimitación con carácter territorial baixo uns criterios moi claros, criterios de carácter xeográfico, criterios de carácter natural, criterios de densidade de elementos representativos desa paisaxe, e en base a unha aplicación dunha serie de criterios crear un espacio homoxéneo, continuo, extenso, no que se garanta que o desenvolvemento destas actividades, o normal desenvolvemento das actividades, e tamén a propia garantía para que así se faga, pois teñan un réxime compatible pois coa conservación deses elementos máis significativos, como pode ser a propia construcción do territorio, como pode ser os cultivos, como pode ser cultivos tanto de viño, ou principalmente de viño neste momento, como calquera outro, principalmente o castiñeiro, pero tamén policultivos de máis consumo local, frutais, etc. E por aí, pois, se ten elaborado ou sistematizado todo un protocolo en función da zonificación e se ten, pois, en principio, prohibicións son escasas como tal, o que hai é unha serie de criterios, o que hai é unha serie de determinacións e unha serie de referencias a documentos, directrices, pautas que se veñen desenvolvendo que garanten que as intervencións que se fagan, as que normalmente se desenvolvería, se están respectando estes valores e tamén integrando o mellor posible na globalidade da paisaxe cultural. Eu podería acabar xa para recuperar uns 3-4 minutos, se vos parece, con independencia de que podamos estendelo despois na seguinte fase do traballo. Moitas grazas. Non sei que vos parece. Sí, vale. Moitas grazas, Juan. Pois, entón, damoslle a palabra a Mario Crecente para que nos fale da xestión e a utilización turística sostible. Gracias, Mario. Gracias, directora. Bueno, primeiro, grazas a Nuria e a Marcos por organizar todo este tinglao e a todas as participantes, porque vexo que hai maioría femenina, os participantes masculinos tamén. Parece ser que somos cerca dun 100. Moitas gracias por compartir con nos estes minutos ou este tempo. A min tócame falar desta parte da xestión da utilización sostible turística da paisaxe cultural, pero como sabedes moi ben os que estades do outro lado, ese tema é complexo e moi extenso como para poder abordarse en 15 minutos, non? Eso é un pouco a razón pola cal vamos a ter esa outra sesión do vindeiro día 30, que, por favor, os convido a que participedes e vos inscribades xa. Hoxe faremos ese acento turístico, pero relacionado co papel da candidatura, sobre o estado da candidatura, sobre o proceso que nos queda por facer, que nos contará a directora ao final, e, por suposto, como afecta o turismo sostible no sitio. Eu penso que esa afección foi moi evidente, polo menos hasta a chegada do COVID, polos datos de visitantes e de interese, etc., e como a propia candidatura actuou como motor do interese polo sitio, e penso que é unha fortaleza de Ribeira Sacra para o que nos queda, que é como sairemos desta situación do COVID. Indo coa presentación, se me fai caso a min, que me teño que panelar a min mesmo, coincidindo un pouco o que decía Juan antes sobre Cultural Landscape ou sobre paisaxes culturais. Sabedes que esta é a categoría na que a Ribeira Sacra se presenta a UNESCO e a supervisión do ICOMOS, pero é precisamente a candidatura na que nos pensamos que a Ribeira Sacra adquire o seu maior valor, como contaba moi ben Ana Goi na presentación. E nos defendemos, ademais, a teoría de que esa conexión entre sostibilidade e turismo, ou entre sostibilidade e xestión do territorio, ten moito que ver con esta escala dos paisaxes culturais. É moi difícil falar de sostibilidade cando falamos dunha casa de turismo rural soa, ou dun hotel solo, ou dun punto solo. Eu penso que esa idea de que paisaxe cultural e sostibilidade empezan a funcionar ten moito que ver con isto. E, de feito, organizamos, algún dos que estades do outro lado participastes nesto, un seminario internacional con xente de ICOMOS e expertos nestas áreas para poñer de manifesto que estes dous conceptos, o da sostibilidade e o concepto
da paisaxe cultural naceron ao tempo, prácticamente no mesmo ano. Informe Brundtland, Río de Janeiro, e a aprobación da categoría de paisaxes culturais nacen ao mesmo tempo e nós estamos convencidos que é só nesa escala cando de verdad poderíamos falar de sostenibilidade, cando tería sentido enfrentar esas novas formas de turismo, de manexo, de xestión, nese pensamento amplio, etc., e con toda a complexidade que representa o paisaxe cultural. Sin esquecer, e volvo non insistir outra vez no que decía Juan, acción conxunta do home e da natureza. Iso está na esencia do convenio. Se ledes os primeiros documentos do 63 do Convenio do Patrimonio Mundial, non se fala de monumentos aillados, falase de paisaxe cultural. Vale? Entón, é nese momento, nesa relación home e muller coa natureza, onde de verdad debería estar a esencia desa millor relación que todos buscamos, e falando da acción conxunta do home e natureza, unha inseparable do home contemporáneo, volvo a conectar con Chain, é a actividade turística. Entón, teremos que buscar esa situación, esa conectividade. Ben, sobre a paisaxe, para nós foi moi importante o recoñecemento desa paisaxe cultural e penso que é unha das fortalezas da candidatura, todo o traballo que se fixo con estes sistemas de información xeográfica, non polos sistemas en sí, sino polo que nos permiten de reflexión, de análise, de documentación, de coñecemento polo miúdo do territorio e de poder facer unha delimitación razoada que eu penso que é unha das, como digo, dos valores, non? Pero dese traballo, ademais, saliron pautas de análisis. Aquí tedes un pequeno xogo que é unha sección animada do río Sil. Sería a parte central do ben de interese cultural da Ribeira Sacra. É como se estiveramos baixando de costas polo Sil, desde Santo Estevo hasta chegar a Peares, non? E vedes vendo, vades as siluetas e vedes os elementos principais, os bics que están nese espacio da silueta. A liña marca só o que é o core, o corazón. Pero eso sirve-nos para entender como é a relación coa paisaxe, como é a relación co entorno, e todo ese traballo de Xis, ademais, serviu para cimentar outras ideas ou pistas que acompañarán a esa xestión. Lembrade, por exemplo, fai uns días a Consellería de Medio Ambiente presentaban o área de rehabilitación integrada, que afecta a toda a zona, ou o urbe, ou plantación de paisaxe, o pacto para a paisaxe, todos estes traballos de análise, recoñecemento e valorización da paisaxe cultural que nacen desde a candidatura dunha forma ou doutra, alimentan ou estimulan ou promoven que haxa unha reflexión e unha valorización do territorio a partir dele. Penso, ademais, este é un guiño para Alexandra and Company, para o consorcio, que na conectividade entre o traballo digital feito desde a candidatura, como que estades a facer desde Ribeira Sacra e desde as entidades, nesa integración do coñecemento digital, xurden moitas oportunidades, vale? Neste resume un mapa plano, imaxe, sobre todo a oferta aloxativa da Ribeira Sacra e esta conectividade nesta nova lectura do paisaxe cultural e como se relaciona co turismo, penso que temos importantes oportunidades de cara ao futuro. Ben, vamos a falar agora dos componentes do ben. Unha das singularidades desta candidatura desde o principio foi incorporar unha terceira delimitación ás dúas habituais. Cando se fai unha candidatura de Patrimonio Mundial, delimítase o ben e delimítase unha zona de amortecemento, en inglés buffer, zona de protección ou zona de contorno. Pois ben, desde o principio en Ribeira Sacra, tendo en conta as súas peculiaridades e a complexidade do sitio, e pensando que entendendo ben como funciona o territorio en relación á ribeira, hai moita xente que ten ribeiras que non está xusto en riba da ribeira, pero ten a súa ribeira, ten o seu espacio, ten a súa conectividade. Monte de Ramo tuvo as súas granxas na ribeira e está moi lonxe dese elemento. Pois ben, esa idea desa grande área que se chama Wider Area nas Operational Guidelines anteriores, o área de estudio ahora, foi para nós unha convicción e esa área de estudio dos 25 concellos é a que pensamos que se vai a revelar fundamental para a xestión futura das oportunidades, dos beneficios, pero tamén do compromiso da conservación do núcleo central do core. Pois ben, nesa delimitación, neste plano, está de saber eses 25 concellos que estarían no centro do escenario, vale? Tedes unha liña gris que estaríamos definindo como a zona de amortecemento ou buffer zone e a liña verbeña, co primeiro componente que decía Ana de Ribeiras, o componente de Ferreira de Pantón, o componente Rocas ou o componente Monte de Ramo. O que termina de explicar este plano, que forma parte da planimetría oficial que se presentou a UNESCO, é eses elementos ou atributos sobranceiros e a súa ubicación. Unha das cousas que aprendimos nestes últimos anos de presentar a Ribeira Sacra cara ao exterior é a súa complexidade e a súa enormidade. Entón, estes planos diseñaronse especificamente, e non están habitualmente nas candidaturas, para que entenderan a escala e a dimensión do espacio.
Neste outro plano, que sería o envés, a outra clara do plano que vistedes antes, intentamos xa centrarnos na parte principal do ben, aí vedes en grises as zonas de amortecemento e en granate, coa liña granate, o que é o corazón do ben, o ben en sí. Tedes unha sección explicativa dos ríos, con esta imaxe que antes presentaba animada da sección do espacio corazón e a ubicación dos monumentos máis importantes. Insisto que son seccións cortes a escala real, normalmente en topografía forzanse as escalas para dar idea da magnitude ou da complexidade. En Ribeira Sacra non temos que forzar nada, o natural xa luce bastante ben. En este plano principal está o componente Ribeiras, neste plano complementario A estaría o componente San Pedro de Rocas, no componente B Monte de Ramo e no último en C estaríamos en Ferrer de Panto. Vale? Estes planos, como digo, son unha novidade, este queixonciño que vedes aquí, penso que teño algún por aquí. Nesta caixilla máxica que vedes estaría ese plano que sale e que explica, vale, o que acabamos de ver na imaxe anterior. Estades vendo un envés e tería outra cara. Como digo, todo isto é para explicar a complexidade que ten o territorio da Ribeira Sacra que vos sabedes moi ben. Pero ese territorio debe ser visto tamén con distintas escalas, non? Aquí temos a imaxe mítica do Cabo do Mundo, e un dos traballos que intentamos facer nestes últimos tempos é comprender a microcomplexidade dese espazo, non? E entender nesto que temos o Castro de Arxeriz por unha banda, que temos restos de barcas de paso e actividades de recreación, que temos un castro por coñecer, que temos a igrexa de Nogueira, por suposto temos os Socalcos, por suposto a Abadía da Cova un pouco máis á esquerda, a igrexa da Cova, o Camiño dos Cregos, etc. etc. Entonces, gran parte dese traballo de todo este tempo, coa axuda de moitos de vos que nos estades escoitando agora, foi comprender esa complexidade para, a partir desa complexidade, ser capaces de valorala e de transmitila. E sobre eso, por suposto, crear esas actividades turísticas. Aquí destacamos os números. En Ribeira Sacra os números son moi importantes, insisto, neste fenómeno anterior, da cantidade de matices que temos que valorar e da escala do ben no que estamos a manexar. Non é o mesmo manexar un ben individual que traballar a escalas de paisaxe cultural e, sobre todo, con esta idea de incorporar esas tres grandes áreas da wider area, ou área de estudio, da área Paffer e da área Corazón. E o máis importante de todo, que haxe alguén do outro lado, porque se non hai poboación, non haberá paisaxe, non haberá uso, e nada desto que estamos a falar tería moito sentido. Nos esperamos que a candidatura, o seu proceso, anime a esa poboación, repoboación, o mantemento da poboación e contribuya a un mellor uso. Vale? Entrando no uso turístico, como digo, vaise continuar con este tema nos próximos días. Eu quixera facer fincapé en algún punto, en concreto Adegas de Vilachá, que é moi representativo desta singularidade ou desta acción conxunta do home da natureza, e que ten que ver con que, por unha banda, foi o único BIC como adegas que tiñamos declarado. Se vos fixades na delimitación, recolle escrupulosamente a súa ubicación, pero as adegas non son nada sin as ladeiras, non? Sin as terrazas, sin os conventos, sin os camiños, sin o núcleo, sin o mirador da capela, sin a posible conexión co camiño, e los ha. Entonces, esta idea de territorio, de paisaxe, debería estar implícita en todas esas nosas actividades e lóxicas de manexo turístico. Pero ao mesmo tempo que isto se produce, faltame Puri, que debe estar escondida en unha desas adegas, teríamos protagonistas, non? Eu sinto non poñervos a todos porque non colledes, pero Ana é unha protagonista, ademais co valor da ocupación pacífica do territorio vindo desde fora e de construir un lenguaxe, unha forma de entender unha Ribeira Sacra contemporánea moi na onda no que decía xa antes, non? E como se pode transmitir a Ribeira Sacra hoxe. Eu penso que aí, en todos os campos nos que traballedes, turismo, viño, artesanía, etc., hai moito que facer. Pero sin perder a autenticidade que nos decía Ana. Eu penso que esta imaxe fabulosa de Castro Caldelas, non deste tremendo dragón, ou como lle queramos chamar, a cabalgado, representa moi ben como poderíamos conectar eses dous tres elementos. E, por suposto, como eso pode suceder tamén coa música, non? Co noso músico veciño no escenario que tamén presentou antes Chaín moi ben. Entonces, nese uso, nós pensamos que precisamos esa visión mixta, esa visión complexa, pero tamén a todos os que estades a animar isto. Teño, que sei, así de memoria, Diego Soto con Alma, 17 grados, Sacra Festival, etc., etc.
todo eso é o que fai que a Ribeira Sacra sexa un elemento vivo e sexa algo que interese a estes e a outros visitantes. En como empaquetamos isto? Eu teño vos aquí un pequeno vídeo de que se entregou, non? Que terminou chegando a Madrid e a UNESCO? Pois chegou isto. É unha caixa do Tesouro, o Tesouro de Ribeira Sacra, que ten este primeiro documento que é un resumen executivo, ese é o planiño que vos falaba antes, plano guía, o libro coas caras da xente, que intenta explicar esa idea de que é a xente a que fai a paisaxe. Este libro sería o formulario, é dicir, eses 9 apartados que tivemos que cubrir, e ese sería o plan de xestión, no que está recollido especificamente os temas de turismo con 6 accións concretas e un presuposto estimado de máis de 1 millón de euros, e no fondo ese pequeno pendrive que recolle todo o traballo que se leva feito nese tempo e no que se pode consultar a documentación principal. Vale? Hasta aquí o resumen da miña presentación, que intenta recuperar o tempo, e agora te doi a palabra á directora xeral, cando queira, Menusa. Gracias, Mario. Bueno, moitísimas grazas a todos pola vosa participación. Antes de pechar o webinar, nos gustaría compartir con todos vos o formulario digital de Ribeira Sacra. Como sabedes, porque xa se fixo público, a partir de agora, a través da dirección candidatura.ribeirasacra.gal, podedes consultar o formulario da nosa candidatura. Trátase esta información digital de conter, está Mario poñendo o vídeo. Temos o problema de que si se pode visionar, pero o audio non se escoita. Pero, bueno, o tedes perfectamente accesible na web e podedes, velo no momento que accedades a mesma. Como decía, esta web o que pretende ser un documento complementario dos documentos que xa se entregaron a principios deste ano na sede do Centro de Patrimonio Mundial en París. Sintetiza os contidos principais visuais máis relevantes, así como os contidos complementarios, que eso nos vai a permitir ter un coñecemento e unha difusión do que é a candidatura de Patrimonio Mundial. É dicir, recolle aqueles datos clave que fan comprender os fundamentos do expediente. O contido está en 3 idiomas, galego, castelán e inglés, e se acompaña por un contido audiovisual, entendemos que de alta calidade. Como veredes, na propia páxina, está estruturada en diferentes apartados. Coménzase por unha benvida, na que está colgado o vídeo que acabades de ver. Despois continúa o apartado de historia, no que se fai unha breve referencia, reseña a cada un dos componentes que nos acaban de explicar os participantes desta actividade. Así mesmo, a parte da historia, se fai referencia aos criterios polos cales nos entendemos que representan o valor universal excepcional. Aí o tedes, o criterio 3, 4 e 5, e se fai unha síntese o contido de cada un deles en base, lóxicamente, a clasificación establecida por UNESCO e acompañada das fotografías de cada un dos componentes. Así mesmo, na parte de mapas, como podedes ver, está localizada Ribeira Sacra en Europa, España e Galicia, e se acompaña dun plano de delimitación onde se visualiza perfectamente o que acaban de comentar, especialmente Mario, na súa ponencia de o que é a zona core e a zona buffer da propia candidatura. Así mesmo, neste plano se acompañan datos imprescindibles, como poden ser as superficies
as parcelas e a propia poboación que se atopa en unha ou outra zona. Achégase tamén o que comentaba Mario, as seccións topográficas reais do territorio que nos permiten ubicar os diferentes monumentos da Ribeira Sacra no que é os eixes da confluencia dos ríos do Miño e do Sil, tal como podedes ver na presentación. Así mesmo, existe o apartado de publicación. Na publicación, nestes momentos, hemos colgado e está totalmente accesible para vos, bueno, pois, o libro que nos denominamos, bueno, que se titula Persoas que pintan a paisaxe, e que ven a ser, bueno, pois un libro como podedes observar, de fotografías e de textos de autores sobranceiros que nos trasladan ao propio territorio e á paisaxe e fan unha descripción dos valores universais, excepcionais que ten a candidatura. Ademais da publicación, temos a delimitación, o apartado de delimitación, no que a parte do, bueno, pois, do mapa e do plano que estades visualizando neste momento, se pode acceder a través dos enlaces que ten a propia páxina aos planos que foron utilizados na propia elaboración do decreto de declaración de Vic e da propia candidatura, planimetría toda ela, bueno, pois a escala, dende a escala un 200.000, un 25.000 e un 5.000, que engloba pois todo o territorio. Aquí está Mario, bueno, pois accedendo ao Concello de Chantada, pero, bueno, están perfectamente accesibles toda a planimetría. En escala un 5.000, chegades a ter, bueno, pois, o acceso a 151 planos que foron, bueno, pois, elaborados, como vos decía, nos diferentes expedientes. Finalmente, a web o que facilita é un apartado que se chama Vistas en 360 grados, e a través do mesmo se fixo unha selección de 19 igrexas e mosteiros da Ribeira Sacra que nos permite, gracias Mario, que nos permite visualizar e facer por cada un deles percorridos virtuales que con total libertad podedes colocarvos en calquera das ubicacións posibles e se fai unha visita completa ao propio monumento. Finalmente, perfecto, moi ben, gracias Mario. Pois sí, o tedes totalmente accesible, a verdade é que é unha maravilla poder contemplalos cando se queira. Finalmente, o formulario digital contén un apartado que é o que denominamos calendario, e no calendario o que se contén son se fai un pequeno recorrido con unha síntesis moi esquemática, perdón, de cada un dos fitos do que foi, bueno, pois o traballo, así como o traballo, bueno, pois as vicisitudes ou o percorrido que nos queda a partir de agora ata a celebración pois da 45 sesión do Comité de Patrimonio Mundial, na que esperemos que, bueno, pois a candidatura da Ribeira Sacra poda participar. Como vedes aí, esquemáticamente están, bueno, pois os fitos que teremos no ano 2020 e no ano 2021, bueno, para que de forma esquemática se poda entender a longa tramitación que supón un expediente destas características e se poda ter, bueno, pois unha visión do momento no que nos atopamos.
Bueno, pois, pola nosa parte, pola miña parte, agradecer novamente a conexión de todos os que habedes participado nesta actividade. Polo que estou observando, non vexo que se houvese formulado ningunha pregunta. Non sei os ponentes se antes de dar por rematada a sesión queredes facer algunha matización ou algunha intervención antes do peche da actividade. Juan? Sí, como estabades presentando o formulario digital e o enlace á planimetría, indicar que os pormenores do decreto tamén están explicados nesa mesma página web onde está a planimetría, dunha forma igual máis accesible que a lectura do propio DOGA ou que de esquemas e tal. Quero dicir que en caso de un pouco para ter unha referencia de como é o réxime de protección ou como é algunha medida concreta de algún deses elementos, esa páxina tamén completa a información. Simplemente era eso. Vale, perfecto. Algún dos outros participantes queredes facer algunha aclaración ou algunha intervención? Non. Bueno, pois, sin nada máis... Hai algunha pregunta agora aquí, sí. Se é necesario estar en posesión da habilitación de guía de turismo para poder explicar en todo o territorio da Ribeira Sacra, ou só será necesaria no interior dos monumentos BIC? Pois entendo que a habilitación corresponde no ámbito de turismo. Non teño moi claro eu como contestar a isto. Bueno, é dicir, nós non condicionamos este asunto, é unha cuestión que ten que ver coa regulación en materia de turismo. Non sei se igual na seguinte xornada, que está máis enfocada ao tema de turismo, pois igual xa se pode dar algunha aclaración deste asunto. Sí, bueno, alguén quiso... Non. A ver, eu, como o día 30 de xuño imos ter, bueno, pois a parte específica con respecto a todas as propostas no ámbito turístico, pois, bueno, lóxicamente faremos a consulta ao organismo competente que é a Axencia de Turismo de Galicia, vos facilitaremos, bueno, pois a resposta. Me están pedindo tamén que aclare o concepto formulario. A ver, en realidade se trata dunha páxina web para divulgar, para o coñecemento do que é esquematicamente a propia candidatura. Non é para intervir ou, polo menos, para facer cuestións ou preguntas sobre o contido da mesma. A páxina web, lóxicamente, o que pretendemos é se parte de unha situación inicial que no momento no que nos atopamos de tramitación do expediente e, lóxicamente, co paso do tempo, pois irá nutríndose e incorporándose, bueno, pois outro tipo de documentación ou de apartados complementarios. Pero, en realidade, o que nos denominamos formulario digital, pois ven a ser unha páxina web que permite coñecer aqueles contidos de forma sintética, contidos principais e complementarios do que é o expediente da candidatura. Algúnha cuestión máis? Creo que non, verdad, Juan? Se me permites, directora. Sí. Aquí hai alguén que puxo, yo tengo unha pregunta, pero que ainda non saiu a pregunta. Vale. Juan, só unha cousa, que estaba preguntando por compartir esta presentación.
era para decirlles que a presentación que temos aquí colgada só son as imaxes e os vídeos que pesan 1 tonelada, pero non teñen os textos. Entonces, vamos a preparar esta presentación con os textos, ou cando menos con un resumen dos textos de cada un de nós, para que lle podamos enviar o día 30. Vale? Nada máis. Mira, Chaín, fan unha pregunta relativa á posibilidade de establecer rutas turísticas do patrimonio industrial. Eu entendo que dentro da futura xestión do ben de interés cultural, esperemos que patrimonio mundial, calquer itinerario que tente de alguna forma percorrer ese paisaxe con un determinado discurso, como pode ser o do patrimonio industrial, vai ser posible. Ao día de hoxe, por lo menos desde parte da Dirección Xeral de Patrimonio, non os temos desenvolvidos. É certo que, aínda que na candidatura hai algún ben protegido polo seu carácter de patrimonio industrial, probablemente hai outros bens que nos estudios futuros van seguir incorporando normalmente aos plans xerais de ordenación municipal ou ao catálogo de patrimonio cultural de Galicia, e unha vez que estén esos bens protegidos, coñecidos e estudados, unilos a través dun itinerario, sexa peonil ou teña outro carácter, é viable. O ideal é percorrer sempre un territorio, calquer territorio, neste caso unha paisaxe cultural con múltiples motivacións. Unha delas pode ser o do patrimonio industrial, como pode ser o do patrimonio religioso, conocer os antigos eremitorios e incluso coñecer os restaurantes, que tamén pode ser unha forma de patrimonio cultural. Vale, moi ben, graciñas. Sí, é certo, lóxicamente o plan de xestión pois vai a ser o que se encargue de desenvolver neste territorio, nesta paisaxe, bueno, pois todas as accións das diferentes consellerías da nosa Xunta de Galicia. Mario, se te parece, unha das cuestións que plantean tamén é a posibilidade de a creación dun voluntariado vinculado á candidatura. Poderías tú contestar? Sí. Bueno, eu penso que como a calquera de nós nos parecería moi boa idea que eso se pudera producir, e se é de alguna forma organizada, etc., pois moito mellor. Aí non nos deu tempo xa a falar deses procesos de participación, pero ademais do que o documento que víamos en sí, dentro dese proceso hai unha parte de participación relevante que nos enfocábamos desde o punto de vista local co Concello de Parroquias, ¿no? Que xa se reuniu e que esperamos que se poida reunir pronto. Vai haber tamén outra parte científica que ten que ver co coñecemento e valorización do sitio, ademais do organismo que ten que coordinar todos os investimentos e compromisos de millora e coidado do sitio, asumido o compromiso da súa declaración de Vic e postos en campo de salida para a candidatura. Pero penso que calquera iniciativa de voluntariado sería moi ben recibida, imagino, bueno, por nós, por suposto, pero supoño que tamén polo consorcio ou polo resto das entidades involucradas. E se ademais esa candidatura, perdón, ese voluntariado, esa proposta, ten como espírito central a paisaxe cultural, no sentido de que é un concepto moito máis integrador e que recolle moitos outros elementos, escalas, obxetos, formas de ver, etc., pois moito mellor. Moi ben. Bueno, pois moitísimas grazas. Recordarvos que o día 30 de xuño pois volvemos a estar aquí. Teremos, bueno, pois esa sesión dedicada especificamente ás propostas sobre unha xestión sostible desta paisaxe cultural. Bueno, pois por parte da Dirección Xeral o noso agradecemento á vosa conexión e á vosa participación. Vos emprazamos, como ben decía Mario, a que o día 30, bueno, pois volvamos a estar todos aquí conectados. Moitísimas grazas, damos por rematada a sesión se non hai ningunha cuestión a maiores. É hora do viño da Ribeira Sacra, xa estamos chegando a hora, o sea que brinden con Ribeira Sacra. Saúdos. Bueno, pois nada, moitas grazas Mario, moitas grazas Ana, moitas grazas Juan, moitas grazas Manuel pola vosa explicación.
pola miña parte, agradecer sinceramente a conexión de todos. Grazas. Ata logo. Pechamos a sesión. Chao.